Un recente fallo do Tribunal Constitucional está a xerar controversia no ámbito xudicial e policial. A sentenza obriga a revisar actuacións de narcotráfico, o que podería afectar a múltiples causas en Galicia. O Tribunal Constitucional vén de establecer unha nova doutrina que cuestiona determinadas prácticas empregadas polas forzas de seguridade en operacións contra o narcotráfico. En concreto, pon o foco no uso de investigacións encubertas e na validez de algunhas probas obtidas sen autorización xudicial suficiente. En Galicia, unha das preocupacións centrase no impacto que este fallo poida ter en causas relevantes, como a investigación de redes de narcotráfico na ría de Arousa. Se esta doutrina entrara en vigor antes do pasado outubro, suporía un contratempo para a operación policial desenrolada, por exemplo, na Pobra do Caramiñal, onde se requisaron 3.650 kilos de cocaína. De existir naquel momento, os detidos poderían coñecer o fondo da investigación en detrimento desta. As autoridades xudiciais e fiscais están agora a analizar diversos casos para avaliar posibles consecuencias. Mentres tanto, sindicatos policiais advirten de que esta nova interpretación podería dificultar a loita contra o narcotráfico.